Mire, nós acabamos de aprobar a estrategia ante a Unión Europea da especialización e da investigación, dun novo modelo industrial despois da crise económica. Vamos a mobilizar 1.600 millóns de euros e no primeiro trimestre do ano 14 aprobaremos o Plan Director da Industria Galega. Para que? Para que os datos da industria que vayan ben se podan estender ao resto dos sectores industriais que non vai ben. Señoría, cando na automoción estamos incrementando un 35% o número de automóviles, será porque a economía galega e a factoría PSA Citroën en Vigo é unha das factorías máis competitivas do mundo. E será porque a Xunta de Galicia e PSA Citroën así o traballaron conxuntamente. Cando en novas tecnoloxías temos xa 15.000 empregos en novas tecnoloxías, supoño que estamos facendo un bo traballo. Cando no téxtil incrementamos as exportacións un 14% no ano 12, un 13% no ano 13, supoño que estamos traballando e está traballando a industria do téxtil, a pesar das dificultades, con intensidade. Cando melloramos o sector lácteo, cando melloramos o sector da conserva e cando melloramos a industria do turismo en Galicia, sendo o mellor dato dende o ano 2008, será que estamos facendo as cousas razonablemente.